Moi boa xentiña, estamos aquí de volta a un Ouqué de camiño a todo este aniversario de 2 anos de mandato que queremos facer aquí no canal e facémolo da man tamén dos seus protagonistas. Neste caso temos aquí no estudio a portavoz do Grupo Municipal Socialista, Natalia González Beneítez. Que tal, compañeiro, como estás? Moi ben, moi bons días. Encantada de estar aquí con vos. Encantados nós de que esteas tú e os demais portavoces municipales, que queremos falar con vosco un pouco para facer un pequeno balance, porque xa estamos no Ecuador deste mandato, un mandato que ata agora foi intenso por moitas cousas. Falámoslo antes de empezar a gravar, que levamos 4 campañas electorais, máis todo o que ten acontecido a nivel internacional, máis o día a día no Concello, que eu creo que a veces a xente xa pasa delo un pouco, pero vas vividlo con intensidade. Moitísima intensidade, a verdade. Que balance faz destes 2 anos ata o de agora? Bueno, eu, desde o noso punto de vista, lóxicamente, o Partido Socialista durante estes 2 anos, a verdade é que fixo unha labor moi intensa de oposición. Eu creo que todo o Grupo Municipal Socialista se implicou moitísimo. Somos hoxe o partido que máis iniciativas en positivo presentou no Concello de Ourense. E ademais, pois, lóxicamente, estamos frontalmente en contra ca maneira de gobernar de Gonzalo Pérez Jácome. Fai un ano aproximadamente prantesábamos que puidera haber unha alternativa co lanzamento daquela moción de censura, e hoxe, mirando atrás, o que si podemos percibir é que se despexou totalmente o camiño, que hoxe en día esa alternativa é imposible, que nos quedarán 2 anos por diante para traballar máis intensamente todavía, e que a única alternativa para outro goberno en Ourense pasa polo Partido Socialista. Polo tanto, o noso balance do mandato é que traballamos, queda moito por traballar desde o noso punto de vista, e que seguimos sin querer a Gonzalo Pérez Jácome na alcaldía, a democracia orensana, lóxicamente rexindo os designios da cidade de Ourense. Falas desa alternativa, dese traballo intenso que, evidentemente, desde o vosso punto de vista, a máis, nós, prensa, que recibimos cada día comunicados vosos como nunha guerra continua de reivindicacións. O problema que vexo eu é que a veces eso non se traslada á cidadanía. Esa é a miña sensación, non? E dá má sensación de que quen quere, porque hai xente que non, hai xente que evidentemente sigue estando detrás de Gonzalo Jácome no apoio ao xeito de gobernar del, e falamos antes, chegarán enquisas nalgún momento que igual nos deixarán ver como está o panorama, aínda que son complicadas porque a nivel local escasean como para facer unha comparativa entre moitas como se fai a nivel estatal, por exemplo, autonómico. Pero eu creo que a sensación da xente que non quere a Gonzalo Jácome na alcaldía é que hoxe non hai unha alternativa clara, ou por un motivo ou por outro. No caso do PP, igual un liderado moi diluído, porque hai varias cabezas no grupo municipal que incluso parecen querer un protagonismo. No caso do PSOE, non sei se vos ven que sodes contestatarios o suficiente ou non, no BNG. Non sei se esta sensación tamén, como unha autocrítica interna, tamén a facedes nos grupos da oposición. Por suposto, a autocrítica facémola todos os días. Creo que é moi complicado o escenario político, lóxicamente, visto desde fora e dunha maneira obxectiva. É moi difícil facer unha política propositiva, tamén contestataria, e que chegue á cidadanía, por suposto que sí. Nos, a verdade é que nestos últimos anos, basicamente os últimos 3 anos, que tamén diriximos, no meu caso, a agrupación local, creo que intentamos todo iso, non? Ver distintas maneiras de comunicar, ver distintas maneiras de facer políticas, sen esquecer que hai que estar cerca da xente, que hai que facer propostas, pero o escenario político, o certo é que en Ourense é diferente a calquer outro lugar, porque temos a dimensión política e tamén nas redes que ten o actual alcalde de Ourense. Logo temos un Partido Popular que agora mesmo está xa totalmente situado como aliado indispensable de Gonzalo Pérez Jácome, o que dificulta, non hai que obvialo, que haxa unha alternativa, porque o Partido Popular en Ourense a verdade é que está totalmente roto. É un partido, neste caso, para a ecuación imprescindible para que haxa unha alternativa, pero para nós creo que o difícil
está feito, queda moito tempo de cara ás vindeiras eleccións municipais e creo que todo se base en traballo, en comunicación, en unidade, por suposto, en transmitir que esa alternativa é posible porque non hai outra, o Partido Socialista ou Gonzalo Pérez Jácome. Vou colocar un poquinho o micro e aproveito para preguntarche, xa que sacas a colación pois todo este relato que houve hai casi un ano deste Pacto da Concordia, desta posible alternativa, que durou xa de todo o brao ata que se solucionou, creo que ata en setembro, igual me estou equivocando de datas, pero máis ou menos por aí, cando xa se, cunha roda de prensa do PP, xa se solventou que non iba a ser. Na vosa experiencia, había xente no PP que sí quería que salira adiante esa moción de censura? Eu penso que, como en todas as organizacións políticas, aquí deuse unha circunstancia na que moitas persoas a título individual, e refiérome á militancia, no Partido Popular hoxe están frontalmente en contra da estrategia que está a seguir o seu partido na cidade. Eso está clarísimo, non? Pero naquel momento, a hora da verdade, que era algo que non sabíamos, non? A hora da verdade, o Partido Popular nunca dá a cara polo que realmente importa, que son os ciudadanos. O Partido Popular ríxese neste caso en Ourense por estar monitorizado polos intereses de Santiago e polas sillas da Deputación Provincial de Ourense. E hoxe o que conseguimos, que o que tiña que dar o paso nese momento concreto do mandato era o Partido Socialista de Ourense, de acordo, por suposto, co PSDG, e que o escenario este claro. O Partido Popular en Ourense prefiere a Gonzalo Pérez Jácome e, cómplice necesario, está disposto a perpetualo a cambio de manter as súas sillas, independentemente do que pensen algúns militantes ou a súa militancia na maioría, pero o certo é que eles decidiron e así o manifestaron, que se non podes co enemigo, mellor unirte a él. Isto xa falaremos sempre ca portavoz municipal do PP, que entendo que con quen temos que falalo, pero chama a atención que e falaremos tamén co recente nombrado secretario provincial do voso partido, habendo un entendimento entre os dous grandes partidos na Deputación, chama a atención que non xurdira a posibilidade de que no Concello houvese outra dinámica, non? Pero, bueno... Eu aí teño tamén a miña teoría, pero... Que é? Pois a miña teoría é que no caso da Deputación Provincial, neste caso sí que é verdade que Partido Popular e Partido Socialista demostraron que poden chegar a acordos en beneficio da cidadanía, e eu creo que neste caso o responsable provincial do partido púdolle e pódelle o medo a perder a Diputación, pero polo seu, digamos que, medo interno, non? No partido. Exactamente. Non ten a suficiente forza, por decirlo de alguna maneira, o suficiente apoio para manter unha posición firme, e tamén que o Grupo Municipal do Partido Popular teña a liberdade de actuar en beneficio dos veciños e veciñas de Ourense. Ese medo do Partido Popular fai que Gonzalo Pérez Jácome xogue con eles cada vez que ten que aprobar unha modificación orzamentaria, uns presupostos, un plan. E o triste de todo isto é que agora mesmo, pois sabedes, todo iso vai sair adiante gracias ao Partido Popular, pero o Partido Popular, desgraciadamente, está roto en cachos, non pinta absolutamente nada, e faino a cambio de nada. Os medos e as inseguridades en política é o que teñen. Cando tes que abordar unha realidade e tomar decisións importantes, tes que facelo con convicción e sen medos nin ataduras. Imos voltar algo ao pleno, a vida diaria xa no traballo político, nesa, por representación dos cidadáns, ali no pleno, non? Recentemente, no último que se celebrou o pasado día 2, o venres, non? Se non me equivoco, que non hubo ponte, para que despois digan que non traballades, Dios mío, mira, ese día Gonzalo Jácome presentaba unha proposta de orzamentos. Non pode ser que... Non exactamente. A semana anterior anunciou que ia aprobar os orzamentos no mes de maio. E non o fixo, finalmente. Polo de agora, o que sabemos é que o Partido Popular xa ten ese borrador de orzamentos, tanto nós como BNG non o temos, porque para el somos innecesarios, que o único que ten que falar é co Partido Popular, e supoño que eles arranxarán da mellor maneira posible para cada un deles. Nos enteraremos próximamente cando se convoque ese pleno extraordinario entendo, para a súa aprobación, pero as cartas están marcadas, igual que pasará probablemente co plan de urbanismo,
E para nós ainda non coñecemos ese documento, pero seguramente non será o que Ourense necesita e teremos que plantexar alegacións e propostas para implementar distintas partidas e que isto non se convirta nun despilfarro e non responda ás necesidades que de verdade os ourensáns necesitan. Como ves, ainda estou aterrando en toda a actualidade ourensana, pero, claro, nunha comunicado que dos que mandades por correo habitualmente á prensa, María Fernández Ojea calificaba esta proposta como un plan financeiro máis ben que unha proposta de orzamentos. Pero en base a que, entón, se ainda non tedes esa proposta? Pois eu creo que pasou algo similar, tamén se aprobou fai, creo que 3 semanas, do Consello Municipal de Deportes. E o que vimos nese caso é continuidade, o sea, unha especie de liquidación do que había sin aumento significativo de determinadas partidas e para que seguir adiante co funcionamento. Unha vez que Gonzalo Pérez Jácome ten o apoio do Partido Popular, pois el sigue para adiante, apoia o Partido Popular o que el plantese, o mellor pois lle dá algo significativo para que intenten vender que eles, que bueno, eu creo que vai ser pouca cousa porque o que se traduce do que lemos por aí é que vai seguir a súa política de aumento de cartos para festas e... O que se traduce do que lemos por aí. Sí, por suposto, porque tamén está nos medios de comunicación ese borrador de orzamentos. Entonces... Menos dirixido aos grupos municipais, correcto, salvo o PP, non? O que se traduce do que lemos por aí, sí, é chamativo, non? Sí, pero son liñas xenéricas que logo hai que abordar polo miúdo e que ata que non nos faciliten ese borrador, que entendo que chegará cando non lle quede outro remedio, tampouco poderemos ter unha opinión global sobre algo que non existe e que nos enteramos polas redes sociais de que se vai aprobar. Hai pouco tuvestes, falábamoslo antes tamén, de empezar a gravar pois ese debate dentro do partido a nivel provincial no que se enfrentaban Álvaro Vila e Patricia Domínguez, que é alcaldesa de Tribes. Álvaro é alcalde de Taboadela. Os votos, o sea, plantéxase unha división grande entre a provincia e a cidade, ou en xeral entre a militancia de toda a provincia, pero cando vas polo miúdo os resultados de cada agrupación, vese que a cidade decantou a balanza. É lóxico que o faga porque ten 1/3 da poboación e tamén, polo tanto, ten máis militantes socialistas, pero, bueno, tamén moitos militantes da provincia podense sentir un pouco apartados da decisión final, non? Bueno, a miña opinión, agora quero saber a túa, tamén Patricia Domínguez emitiu un comunicado cando foi derrotada, porque finalmente, efectivamente, Álvaro Vila foi o gañador destas primarias, e nese comunicado, pois, sinalábamos un pouco a vos, a agrupación local, que dicía: tamén considero unha irresponsabilidade que froito do pacto de intereses entre a dirección da agrupación local da cidade e a corrente coñecida como Terceira Vía poidan facerse coa executiva provincial á marxe da propia provincia, dada a súa vocación local e a súa nola intención de integración demostrada en reiteradas ocasións durante os últimos anos. Bastante contundente o mensaxe. Falamos de Terceira Vía porque en principio van ser 3 candidaturas. Rafa Villarino retirouse, parecía que era unha cousa Rafa Villarino, Patricia Domínguez e entraba Álvaro, e finalmente foi a 2. Por iso da Terceira Vía, para que non coñeza o contexto. Esa acusación á agrupación local, que tens que dicir? Pois a verdade é que pouco hai que decir. A agrupación local de Ourense é a máis importante da provincia. Representa case prácticamente a metade dos militantes da provincia, o sea que non neste proceso solo. Toda a historia do partido, levamos 5 congresos provinciais, sempre foi determinante para a elección desa executiva e dese secretario ou secretaria provincial. Sí. E a verdade que nos agrada que se lle dé importancia porque efectivamente a ten. E por iso, neste caso concreto, a agrupación local o que vai defender, en este caso eu, é que a militancia cando fala, pois fala, neste caso falou de maneira contundente en Ourense capital. E cando ti tes este instrumento que son as primarias para determinar o futuro do partido nos próximos 4 anos, pero que unha vez que fala todos temos que acatar a súa decisión. Eu pola miña parte neste proceso como responsable local, en todo momento a verdade é que estiven en contacto cos 2 compañeiros, foi un proceso impecable que quero decir que foi así e que para min personalmente desde un principio, a pesar de que as primarias son
ferramenta democrática e que temos no noso partido e noutros partidos non, o certo é que houbera preferido, porque escoitas a rúa e tamén escoitas a militancia o teu partido, é o noso deber, que se chegara a un acordo e que todos somos importantes e que todos tiveramos representación nunha candidatura única. Que é o que vai pasar o próximo 18 de maio cando haxa o Congreso Provincial. Pero non sei se como organización política en moitos casos estamos acostumbrados ás veces a saber gañar e outras veces a saber perder. Eu, no meu caso, independentemente de que engañara, a agrupación local, coa importancia que ten e tivo sempre, vai estar aí. Eu sempre a defendín ante os dous candidatos porque creo que ten que ser así, e nos o que vamos é a traballar todo o posible a prol da provincia, dende o noso reducto da capital, en coordinación permanente e, por suposto, a disposición de quen fora o secretario ou secretaria provincial. Correcto. Hai 4 anos, hai 2 anos. A candidatura estaba encabezada por alguén que sigue sendo concelleiro, que é Paco, agora está, entendo que retirado da representación política, e entendo que tampouco se valora que el continúe liderando o partido de cara a unhas novas eleccións, ou si? Vamos a ver, este é un tema que a verdad que é delicado e complexo, non? Paco Rodríguez para nós é un referente no partido, na historia do partido, unha persoa a que a nivel personal e profesional queremos e respetamos moitísimo, por circunstancias de saúde, que eu creo que todos debemos ter empatía con porque nos pode pasar a calquera en calquer momento da nosa vida, pois ahora mesmo está lóxicamente apartado da primeira liña política. E seguramente nos próximos tempos teremos que abordar ese tema, porque a verdade é que é complexo, non? Pero en todo caso é unha persoa que nos imos a protexer sempre, a defender, e que el vai a estar onde el queira estar e onde lle apetezca, por suposto. A carencia que temos ahora mismo desa persoa por eses motivos de saúde nos paliámolo todos os días con traballo, unidade, compromiso co partido e cas persoas. E, bueno, a ver, o tempo dirá, no? Pero en política é tan importante para todos e para todas tanto saber estar como saber non estar. El sigue sendo e será sempre un pilar fundamental para os socialistas de Ourense. Tamén entendo ese arroupe que lle faz, pareceme loable tamén, pero de cara a unhas novas eleccións, o electorado valora moito que se asente un liderado canto antes sexa posible, e que ese liderado tamén pois, que se vexa que loite, non? Por unha posible alcaldía. Non estou dicindo que non loitedes, outra cousa que o perciba xente ou non, ou que haxa un liderado claro, por exemplo, neste caso, no que nos ocupa no Partido Socialista na cidade de Ourense. Eu entendo que a ti che gustaría encabezar unha lista próximamente. Todo ten que ver con no Partido Socialista todo vai cun proceso interno, tamén foi así cando houve este intento de moción de censura no que a túa agrupación te reafirmou como, no caso de ser a candidatura socialista que encabezara a moción, serías tú esa candidata. Eso vais a repetir daqui aos próximos meses, cando entendo que, imagino, que canto antes quereredes que se afiance un liderado para enfrontar o actual alcalde, Gonzalo Pérez Jácome. Toda a razón, pero como ti ben dis, o Partido Socialista ten os seus procesos e aínda así, aínda tendo esos procesos, sí que é necesario afianzar máis que un liderazgo, quizáis un equipo de persoas, porque o proxecto é colectivo, no? Que representen o Partido Socialista e no que a xente poida confiar e decir este proxecto merece a pena e podemos apoiar algo que non sea a Gonzalo Pérez Jácome. Pero sí, os tempos son os que son. Eu, por experiencia, o que che podo decir é que eu durante os dous procesos anteriores me tocou o mesmo papel, que foi a ser a número 2. En este caso, ahora mesmo, son actualmente a secretaria xeral do partido. E chegada a hora da verdade tamén temos primarias, tomamos as decisións de xeito colectivo, e nos dous casos, ao final, o candidato á alcaldía designouse tanto no 19 como no 23
por parte do partido, anulando esas primarias, co cal todo pode pasar, non? Eu sempre estuve no mesmo lugar que me toca ahora, por sorte ou por desgracia, que é conducir o Grupo Municipal Socialista a que chegue na mellor situación posible ás eleccións de 2027, que é o que estamos facendo, tanto dende o grupo como dende a Executiva Municipal, e vou estar sempre no mesmo lugar, preferiblemente detrás das cortinas, pero últimamente non é o lugar que me toca, pero sempre vou estar no lugar que me corresponda, porque tampouco son unha persoa, quen me coñece sabe que non son unha persoa de partido, non son excesivamente ambiciosa, e se o partido considera que o mellor para concorrer ás eleccións municipais pois é outra candidatura ou outra persoa, eu sempre vou estar no lugar que me toque, me corresponda para traballar e gañar. Igual dalles por traer de volta a Veiga a Pombo tamén. Bueno, nunca se sabe. No, bueno, tamén un gran alcalde, por certo, Sí, no, pero digo, en 2023 eu creo que se revelou por moito cariño que se lle pode ter, e entendo que yo teñades, pero como é un erro tanto no PP como no PSOE revivir a dous alcaldes que xa perderán a conexión con moita parte da ciudadanía, que algúns ni no coñecían, falamos de xente nova, por exemplo, non? A Paco e a Cabezas. Entendo que ese non é o camiño, por eso bromeo, pero non sei se... A ver, a posteriori os análisis, a verdad que se fan moi rápido, no? Pero sí que a mensaxe tamén nos quedou clara en ese proceso de autocrítica que temos que ter dentro das organizacións. Creo que hai unha cousa na que desde fai un tempo que nos diriximos á agrupación local e que é imprescindible que se vexa unha renovación dentro dos partidos políticos, que se dé paso a xente moza, ás mulleres e a xente que este capacitada e preparada para facer política en Ourense, que non é sinxelo, é reinventarnos, que estamos nese proceso. Nos creo que estamos establecendo unhas bases importantes doutra forma de facer política e que os froitos, lóxicamente, conseguiránse a largo plazo. Pero hai unha boa base, eu creo que hai unha canteira estupenda e hai que apostar por eso. Eu, polo menos, mentres me toque resir esos designios, vou a seguir esa filosofía, que é a mesma filosofía que está a levar a cabo o PSDG, e que tamén agardo que a nivel provincial que se comprometan e potencien, porque eu creo que é o camiño axeitado. Vouche trasladar unha pregunta doutro compañeiro que ten un medio independente aquí en Ourense, creo que igual disperso, quizáis. Bueno, pode ser que sexa. Que a veces ele é un cachiño de pan, pero tamén a veces ten a súa maldade. A ver. E a pregunta, entre risas, eu dixenlle, queres trasladar algunha pregunta? Contéstame, como vai a autodestrucción do PSDG? Autodestrucción? Non sabes de que che estamos falando? Non. O PSDG está en unha situación delicada despois das eleccións autonómicas. Estás asentando o liderado como debera de Besteiro. Eu entendín, esta é unha opinión moi personal, que era lóxico que un liderado se asentase por moito que o resultado fora malo a todas luces, pero despois de toda unha década de non repetir un candidato en cada elección, entendín como como algo lóxico que se mantuvese e tratase de asentarse. Agora, está o facendo? Tú que consideras? Pois a verdade é que en certo modo me sorprende a pregunta, porque, claro, eu tampouco son a máis obxectiva para opinar, pero neste caso eu creo que a militancia tamén do PSDG pedía a berros que se asentara algún liderazgo, que deixáramos de cambiar as caras visibles e que dunha vez por todas puxéramos alguén que representara o partido en todas as súas dimensións, non? E neste caso, a pesar de que xa estivo antes, José Ramón Gómez Besteiro é un perfil, é unha persoa que representa moi ben os valores socialistas, que é unha persoa que suma, que integra, que aposta tamén pola xente moza e polas mulleres, unha persona moi comprometida, moi cercana, e eu, para min, creo que o que está construindo agora mesmo no grupo parlamentario do PSDG, no Parlamento, están a facer un gran traballo, un grupo reducido de personas, sí, porque os resultados foron moi malos a todos os niveis. Eu ten un equipo bastante importante, temos unha nova executiva que vamos a traballar a tope para recuperar o partido, e agora, cando pasen todos os procesos, creo que o partido se vai estabilizar e vamos a poder traballar todos en rede e recuperar esa confianza
confianza da cidadanía nas próximas eleccións. Para min non está en cuestión, todo o contrario. Me parece a persoa máis idónea, a máis capacitada e creo que o vai facer moi ben. A risco de equivocarme, por suposto, pero pedíamos todos tranquilidade, estabilidade e unha persoa como a él neste caso, que pode sumar, que pode conciliar e que os problemas e as batallitas internas do Partido Socialista que queden a un lado e que se vexa o noso traballo no partido e nas institucións. Non sei se está conciliando moito en outras agrupacións como Santiago, pero bueno, eso non te incumbe a ti. De eso xa falarei con quen teña que falar. Vamos rematar por aquí, Natalia, e vouche dar un regaliño a ti e a todos os que veñades, tamén porque moitos dos que vades vir nestas novas entrevistas xa viñester moitas veces e eu creo que debo agradecer un pequeno detalle, esta pulseriña de Ourensanía da Boa. Sí, señor. Pois moitas gracias. Poder non poñela ou darlle a quen queiras, é un agasallo e unha pegatina de moito conto, así que son, bueno, un pouco que temos nós, que temos moito conto. Por Natalia, grazas a ti por estar connosco. A vos sempre. E voltaremos a vernos seguro. Por suposto. Graciñas.